Este é o panorama co que espertan cada día os veciños de Bemil, en Caldas de Reis. Centos e centos de moscas invaden as súas casas e pensan que a culpa está nunha granxa avícola da zona. Segundo din, pasou de ser unha pequena granxa familiar a converterse nun gran complexo. E a pesar de levar anos convivindo co problema, este verán a calor está facendo que a situación sexa límite. Nin mosquiteiras, nin trampas, nin insecticidas. A cantidade de moscas é tal que estar fora da casa é algo insoportable, o que se engaden os cheiros que veñen da explotación. É tal a situación que xa formaron unha plataforma de afectados e denuncian que os donos da granxa deixan acumular os excrementos durante días, creando unha situación de insalubridade. Por iso piden que se leve a cabo unha revisión dos protocolos de limpeza. E mentres o Concello xa abriu un expediente para estudar o caso, dende o termómetro tamén quixemos falar coa granxa que está no foco de mira. A xerencia asegurounos que levan 20 anos cumprindo a normativa, pero que o aumento das temperaturas derivado do cambio climático pode estar detrás do problema. Admiten descoñecer a orixe das moscas, pero avanzan que xa se está a estudar a situación para dar cunha solución o antes posible. Mentres, os veciños de Bemil seguen desesperados e en pleno verán non poden nin saír ao xardín e todo apunta a que a invasión das moscas está lonxe de rematar. E a situación, Padín, estás con eles, é verdadeiramente preocupante, non? Sí, realmente preocupante porque non poden abrir unha xanela, non poden sair a xantar fora, nin tampouco poden sair ao xardín porque esta é a situación que están a vivir aquí os veciños de Caldas. Viñemos onda eles para preguntarlle moi bo día, como estades? Moi mal, mal. Canto tempo levades sufrindo esta situación, esta praga de moscas que vos está a solagar? Anos, pero este ano é infumable. Isto é terrorífico. Non se pode vivir aquí. Non se pode vivir, xa están a ver o malestar que teñen aquí os veciños porque tiveron que mudar un pouco o seu xeito de vida. Así é, cambiou a nosa vida completamente, non podemos sair afora, non podemos estar no xardín, as moscas cómenos, están alrededor nosa, eu xa vou de manga larga porque non teño as pegadas por todo o corpo, entón non se pode vivir así, nin traer a xente á casa, nin nada, unha vergonza. Xa están a ver como teñen por aquí as plantas que non paran de xuntarse con esas cintas, que quero preguntarlle, cando tempo pode tardar unha cinta destas en completarse? 2-3 minutos, cada 5 minutos temos que poñer unha cinta. Non xa estou a ver que as plantas aquí, a verdade, é que están ben decoradas. De onde ven todo este problema? O cheiro e as moscas todo veñen da granxa de polos que temos ali detrás daquela casa, uns 100 metros. 100 metros, fíxense vostedes, as moscas poden viaxar entre 1 e 3 kilómetros, 100 metros, 300 metros, pois claro que están dentro do seu rango de actuación. Nos quixemos poñernos en contacto ca granxa, afirman que cumpren a normativa, pero que están intentando buscar a orixe. Mentras tanto, pois estes veciños xa están a ver que non poden vivir, ao igual que eu tampouco, facer esta conexión. Teñen medo tamén pola saúde, non? Sí, temos medo pola saúde porque as moscas que se che meten polo plato cando estás a comer e che pican e continuamente aparecenche por todo o corpo e pola cabeza. Hai rapaces con alerxias, hai xente maior que está confinada por este tema. Claro, estamos a ver incluso que teñen aquí isto colocado para que non enten as moscas á súa casa. Moitas grazas por atendernos, nos quixemos poñernos en contacto tamén co Concello, afirman que xa teñen o expediente aberto e que están intentando esclarecer as causas que pode haber detrás desta praga de moscas que está a deixar en xaque completamente con este tremendo malestar aos veciños de Caldas, compañeiros.